O empresario Ángel Martínez Pérez, popularmente coñecido como Lito, faleceu esta mañá en Poio ao precipitarse a autoestrada AP9 dende a Ponte da Barca. As primeiras informacións apuntan a que se tratou dun suicidio. O rei das orquestras tiña 58 anos e era veciño da Caeira. A súa morte produciuse contra as 11 desta mañá. Varias patrullas da Garda Civil de Tráfico acudiron ao lugar para xestionar a circulación na autoestrada. Varios vehículos pararon na beiravía ao velo corpo ao tempo que varios axentes accederon á AP9 saltando o valado de seguridade. Os últimos anos do empresario pontevedrés viñeron marcados polos seus problemas coa xustiza. No pasado mes de novembro, a Audiencia Provincial de Pontevedra suspendía o xuízo contra el por defraudación tributaria polo seu estado de saúde. Padecía unha enfermidade neurolóxica degenerativa. Uns meses antes, en xuño, o rei das orquestras fora condenado a 2 anos e 3 meses de cadea pola Audiencia Provincial de Pontevedra por non declarar 326.000 euros do IBE dos anos 2011 e 2012. Neses anos, a súa empresa tivera uns ingresos de 2,5 millóns de euros. En total, estaba acusado dunha decena de delitos fiscais, entre eles 2 agravados contra a facenda pública, xa que o valor da defraudación era superior a 600.000 euros en cada caso. Os delitos corresponden a cotas tributarias defraudadas entre o 2009 e 2012 no IRPF ou no IBE. A Fiscalía pedía para Ángel Martínez unha pena total de 35 anos de cadea e unha multa de 13 millóns de euros.